O secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, Valentín Formoso, visitou esta mañá Xinzo de Limia e as futuras obras da Nacional 525, nun acto no que estivo acompañado pola candidatura socialista encabezada por Elvira Lama Fernández, así como por outros cargos do partido na comarca e provincia, encabezados polo secretario provincial Rafa Villarino. Hoxe aquí en Xinzo coa compañeira Elvira e co compañero Rafa Villarino, non? Pois, vendo como o Partido Socialista, alá onde goberna, é capaz de transformar a realidade urbana e mellorar a calidad de vida das persoas, non? Xunto co Goberno de España, en colaboración entre o Concello e o Goberno de España, vemos como o futuro de Xinzo pasa por un Xinzo moito máis hostible, un Xinzo onde as vías principais se van a ver absolutamente renovadas con inversión do Estado de preto de 5 millóns de euros e como todo o tecido productivo de Xinzo vinculado á agricultura, vinculado ao sector primario, vai a ter un impulso enorme por parte do Ministerio de Agricultura con inversión de 40 millóns de euros. Eu creo que o compromiso co país, o compromiso coas clases medias, cos traballadores, cos pensionistas que ten en Galicia o Partido Socialista Obrero Español é indiscutible e o que nos fai ter esa conexión coa cidadanía nas 313 realidades que ten Galicia neste país que tanto ama o Partido Socialista. Estuvemos no goberno e ven nesta alcaldesa unha persona cercana no equipo de goberno, pois xente con capacidade para pedir ou demandar de outras administracións estes grandes proxectos que, por suposto, para unha administración como o Concello de Xinzo son inalcanzables e inabordables. Temos que ter axuda do Goberno de España, da Xunta de Galicia, no seu caso, en algún deles, pero a implicación do Goberno, neste caso, o fío directo cos ministerios e incluso, bueno, pues, con distintos departamentos, a recepción totalmente favorable do director xeral de carreteiras para que isto sexa un proxecto prioritario e este licitado neste mismo ano e rematado no ano 24.